O equipo de festeiros esta semana desprazámonos á praia fluvial de San Clodio, en Ribas de Sil. Asistiremos á festa da cereixa, o viño e o aceite. Benvidos a festeiros, benvidos a San Clodio. A praia fluvial de San Clodio áchase a beiras do río Sil, no municipio de Ribas de Sil, no sur da provincia de Lugo. Destaca pola súa beleza paisaxística e nela temos oportunidade de gozar da tranquilidade dunha contorna natural. A primeira hora da mañá xa puidemos contemplar as alfombras florais do Corpus Christi no atrío da igrexa. Pola mañá levouse a cabo a apertura do recinto feiral, onde os asistentes puideron tomar unas deliciosas cereixas e outros produtos típicos. O concelleiro Roberto Castro González fálanos da festa e da contorna. O principal reclamo polo que a xente ven aquí é para disfrutar das cereixas. É o que nos fai, digamos, auténticos únicos, non? Feiras do viño hai un montón delas, feiras do aceite non hai tantas, pero bueno, hai unha maravillosa en Quiroga, na aldea de Bendilló. Nós comezamos ca cereixa e ese foi sempre o reclamo principal. Pero realmente temos o aceite que é unha auténtica maravilla, quixemos metelo tamén, introducción na festa de cereixa, e desde hai 3 anos tamén incorporamos a novas adegas que se foron constituindo nestes anos e, bueno, decidimos incorporar o viño e o resultado foi magnífico porque o viño sempre lle dá unha alegría especial ás festas, non? Entón, claro, pois ao final é unha promoción, unha exaltación de produtos da terra de aquí, do noso territorio, que realmente está funcionando moi ben. Desde que metemos o viño, notouse un cambio mellor pois importante. A cereixa de Ribas de Sil e de Quiroga, deste territorio, a cereixa madura antes que no resto de Galicia, e ese é un valor engadido que queremos potenciar, non? Aquí non se trata de vir a Ribas de Sil, de vir a Quiroga, de vir a Folgoso, hai que vir ao territorio do Xeoparque. Realmente ofrecemos unha cantidade de cousas que se pode facer realmente espectacular. Somos territorio da UNESCO. Quere decir, iso é moi importante que tenga a categoría de patrimonio mundial, por exemplo, ou a categoría de reserva da biosfera. Entonces, este territorio destaca porque ademais é o primeiro xeoparque que existiu en Galicia. Solo hai 200 en todo o mundo. É dicir, que realmente é espectacular. Temos unha rede de centros de interpretación realmente espectacular, o Centro de Interpretación da Minería Olífera Romana ou o Centro de Interpretación do Río Sil, ambos os dous únicos. E temos unha diversidade xeolóxica moi grande, nada ten que ver estes vales aluviais do río Sil coas montañas do Courel, nada que ver. E iso nos fai tamén especialmente únicos porque en pouco recorrido se poden ver formacións completamente distintas. Calquera persoa que ven aquí non queda indiferente ante a cantidad de cousas que lle podemos ofrecer, así que convido a todo o mundo a que coñeza o Xeoparque Montañas do Courel, no norte, no sur e no centro, que son realmente uns espectáculos visuais moi grandes. Temos rutas de senderismo interpretadas xeolóxicamente, rutas de senderismo ou rutas en xeral, por exemplo, das orquídeas, donde que é espectacular que ti estes do Courel, en vez de mirar o espectáculo das montañas, mires para o chan e vexas esas orquídeas, algunhas delas endémicas aquí das montañas do Courel. Vos hoxe o que temos é charangas, grupos de gaitas, temos o pregón a cargo do presidente da Confederación Hidrográfica Miño Sil, José Antonio Quiroga. Tamén vamos a facer unha cousiña xusto antes do pregón, que é a presentación do novo logo do Xeoparque, que despois dunha selección no que se presentaron máis de 50 persoas, se foron facendo unha serie de cribas e despois os responsables do Xeoparque nos reunimos e decidimos por unanimidade votar a un logo concreto que non coñece nadie, que van a descubrir hoxe, non? Depois xa pola tarde, tamén pensando nos nenos, temos unha actividade que é a actuación de Paco Nogueiras, máis charanga, máis música, máis animación, sobre todo moitas cereixas, moito viño e moito aceite. Durante todo o día amenizaron a festa a charanga KMO e música tradicional da zona. Decidimos de poñer aquí unha serie de variedades que efectivamente pues dan moi ben, como podemos hablar como no Jerte, como por exemplo no Bierzo. Entonces aquí empezamos a fazer unhas plantacións que empezamos a plantar, a enxertar da Brava a Burlá, despois seguimos ca Picota, seguimos ca Mic, seguimos ca Sumar, seguimos ca Napoleón, en fin, outra serie de máis de
insertos que temos. A cereixa podemos acompañar, pois mira, facendo os tarriños de licor de cereixa moi bueno, podemos facer tartas de cereixa, podemos facer bicas de cereixa, podemos facer unha serie de... E logo tamén se pode acompañar con outros produtos como os flanes e cousas desas, con natillas, incluso adornada con natillas, e así fan tamén porque grandes tartas de cereixa. De probar, teño unha vaca dame leite sen parar. Da paseos polo prado cara un e outro lado e movo o rabo dun xeito espectacular. Teño unha vaca que non para de probar, teño unha vaca dame leite sen parar. Da paseos polo prado cara un e outro lado e movo o rabo dun xeito espectacular. Nos levamos uns anos xa preparando a alfombra de Corpus, foi a raíz da estancia daqui de un sacerdote que nos indicou que era algo bo para reivindicar un pouco máis a nosa fe. Empezamos a facer a alfombra. Participa todo o pobo, aínda que non veña aquí físicamente, pois desde as casas aportan as flores dos seus xardíns, pican o verde porque pasamos unha semana picando no verde, entonces despois xuntámolo todo a noite de onte, pasamos aquí todo o día desfollando nas flores. Os debuxos, temos un rapaz que é un artista e eles son os que diseñan, veñen e debuxan, onte le botaron aquí todo o día facendo debuxo. Relacionamos un pouquiño co lema que hai na diócese de o curso catequético. Este ano é a fe é práctica, solemos poñerlle o lema sempre na alfombra. Pegada á praia fluvial puidemos coñecer o restaurante Praia Fluvial San Clodio, un local con terraza cun gusto exquisito nos seus pratos e unas vistas inmellorables. Despedímonos non sen antes recomendarvos o Hotel Casa do Estanco, en Quiroga.